Boa tarde, camaradas, amigas e amigos. Xuntámonos hoxe aquí neste ferrol galego e proletario para render tributo a quen tanto debemos como partido, como movimento nacionalista e como país. Congregámonos hoxe para lembrar o camarada que nesta cidade camiñou por rúas clandestinas e na que infelizmente caeu en combate, asesinado por a Policía Española naquel xa lonxíncuo agosto de 1975. Reunímonos aquí cando se completan tamén 50 anos das grandes folgas obreiras de marzo de 1972 en que morreron asasinados Daniel Niebla e Modorrey, mais en que naceu xunto coas greves de setembro no Vigo industrial e operario o xerme dun sindicalismo galego nacionalista de clase combativo que non fixo máis que crecer desde entón ata se tornar na vizosa realidade que hoxe é a primeira central sindical do noso país e a máis grande organización do nacionalismo galego, a Confederación Intersindical Galega. Sabemos do papel crucial de Moncho Reboiras nese proceso de clarificación política e ideolóxica e de organización da clase traballadora na nosa nación en tempos de tiranía e de dificultades. O que hoxe é o sindicalismo nacionalista galego debémolo a persoas como Reboiras e á clarividencia e acertada análise do noso partido sobre a necesidade de incorporar os traballadores e traballadoras á causa da liberación nacional do noso país. E aínda o labor sacrificado e incansável de centenas de millares de militantes da Unión do Pobo Galego, de activistas do nacionalismo, de sindicalistas combativas, que ao longo destes 50 anos e até hoxe mesmo ergueron unha ferramenta imprescindível para a defensa dos dereitos dos traballadores e traballadoras galegas, da que todas e todos, con certeza, todas as persoas que militamos na Unión do Pobo Galego nos sentimos lexítima e inmensamente orgullosas. É de xustiza, por tanto, dar un caloroso aplauso a todas as compañeiras e compañeiros que o fixestes e que aínda o facedes posible. Mas o que aconteceu naquele ano de 1972 en que a Galiza bandeirou os protestos operarios en plena ditadura franquista e nos que viñeron a seguir en que o UPG foi incorporando máis e máis contingentes de traballadores e traballadoras foi aínda de maior calado, moito máis profundo. E con certeza tivo a ver coa claridade analítica e a visión estratégica de Moncho Reboiras e 12 das camaradas que na altura militaban no partido e participaban da súa dirección. Estamos a falar da decantación como partido comunista e patriótico, de unir e sintetizar, como acertadamente se sinalou no documento do primeiro congreso, o pensamento de Castelao co pensamento de Marx e de Lenin. Non por acaso o marxismo, como ferramenta analítica, permitiu ao noso partido esclarecer as causas e as consecuencias da dominación do Estado español sobre o noso país soa forma de capitalismo colonial, establecer a liña axial de confrontación, a contradición principal entre o pobo traballador galego e a oligarquía do Estado imperialista español. En consecuencia, o noso partido entendeu non só a necesidade do papel determinante da clase traballadora galega na loita de liberación nacional, senón tamén a indisolúvel relación desta coa transformación revolucionaria da sociedade galega. A consciencia de que só será posible avanzar para unha sociedade nova, xusta, igualitaria e libre, unha sociedade socialista se previamente racharmos a dependencia colonial do noso país. Por outras palabras, e se me permitides parafrasear o grande revolucionario irlandés James Connolly, a causa do pobo traballador galego é a causa da Galiza. A causa da Galiza é a causa do pobo traballador galego. ¡Viva Galicia rebelde! ¡Adiante! Isto, amigas e amigos, camaradas,
fai vital a presenza do noso partido no seo do movemento nacionalista galego, sumando esforzos á causa colectiva da nación, contribuindo con humildade, mas tamén con constancia e con determinación a facelo avanzar na sociedade e achegando a perspectiva de clase, a nosa visión dun nacionalismo popular ao servizo das maiorías sociais do noso país, que son as clases populares galegas. Mas os acontecementos de 1972 constataron tamén a experiencia histórica do movemento revolucionario internacional que o sindicalismo, o nacionalismo e o noso partido mantiveron ben presentes. Os dereitos e as liberdades nunca son ofrecidos de graza por quen as detén, é preciso conquistalos. E iso implica compromiso, determinación e sacrificio, e non poucas veces tan alto como o que pagaron Amador e Daniel, como o que estivo disposto a asumir o noso camarada Reboires. Non hai avances sen conflito e non haberá liberdade para Galiza se nós non a conquistarmos. Por iso, amigas e amigos, aquí estamos, aquí estaremos e aquí continuaremos traballando e loitando até vermos alcanzados os nosos obxectivos dunha Galiza libre, independente e socialista. E con certeza o nacionalismo ten que estar preparado para enfrontar, organizándoa e liderándoa, a conflitividade social que inevitablemente recruará nos próximos meses. Para alén dunha situación internacional no mundo, no Estado extremadamente complexa que contribúe para agravar situacións sociais difíceis, non podemos perder a perspectiva de que actúan sobre elementos que son estruturais, que afondan as súas raíces na dependencia política da nosa nación e no espolio que implica. É unha exigencia básica que o nacionalismo sexa capaz de evidenciar as causas profundas do empobrecemento que padece un país rico en recursos, se quixer transformar o descontento en conciencia e a movilización en organización, se aspirar a que fique claro cada vez para sectores sociais máis amplos que a soberanía é a única alternativa que pode realmente mudar as cousas e promover o desenvolvemento, o progreso e o benestar do noso povo. A risco de ser cansativo, permitídeme lembrar algúns datos que puidemos ler estes días, estas últimas semanas, non nos medios de comunicación do sistema, é claro, mas si na imprensa libre galega que tan necesario é apoiar e fortalecer. Exemplos que ilustran perfectamente o que estou a dicir. Máis de 330.000 persoas emigraron na Galiza na última década. Especialmente mozas e mozos a quen se negan oportunidades laborais, proxectos de vida e futuro no propio país e que cronifica tanto a lacra da emigración como unha crise demográfica que arrastramos durante décadas e que se relaciona directamente cunha crise industrial igual de cronificada. Vexamos senón outro titular. A industria galega perdeu máis de 70.000 empregos desde o ano 2008. Ademais, a Galiza encabeza o afundimento da produción industrial co maior descenso do Estado español e unha caída de 8%. Infelizmente, asistimos ano sí e ano tamén ao fechamento de empresas ante a pasividade dos gobernos galego e español. Máis titulares. Un total de 4.165 empresas con actividade na Galiza pagan os seus impostos en Madrid. É a consecuencia do chamado efecto sede, mas tamén e sobre todo de que as regras fiscais as marca o goberno español sen que a Galiza teña ningunha capacidade para decidir. En consecuencia, novo titular, Madrid recada 49% dos impostos totais do Estado, a pesar de representar apenas 19% do PIB. Mas o espolio fiscal non para aí. A diferenza entre o que o Estado arrecada na Galiza e o que nos devolve ven a situarse cada ano por riba dos 3.000 millóns de euros. Unha cantidade enorme se temos en conta que o orzamento da Administración galega en 2002 é de 11.627 millóns de euros. E aínda, amigas e amigos, nos queren facer creer que vivimos da caridade de España. Pensemos tan só o que implicarían estes recursos para fomentar o desenvolvemento económico, crear emprego, impulsar o benestar, avanzar en infraestructuras ou mellorar os servizos públicos.
Razón de máis para que, mesmo neste marco político actual, o BNG continúe reclamando un novo modelo de financiamento baseado no concerto co Estado, polo que a Galiza recadaría todos os impostos e negociaría bilateralmente canto entrega. E o expolio continúa. A banca expatría 27.226 millóns de euros de aforro galego cara a outros territorios. Nin sorprende que Madrid sexa a grande beneficiaria dunha drenaxe do capital da Galiza que medra de forma progresiva desde 2013. Igual que podería acontecer cos impostos, o aforro dos galegos e galegas debería servir ao desenvolvemento do noso país, mas infelizmente, amigas e amigos, isto non é así e non é nin xusto nin admisível. O roubo fiscal e do noso aforro temos que engadir o expolio enerxético. As tres grandes principais empresas que conforman de facto o oligopolio eléctrico Iberdrola, Naturgy e Endesa tiveron en 2021 lucros récord de 6.534 millóns de euros. Xa sabemos que boa parte deles conseguidos na Galiza, onde controlan térmicas, hidroeléctricas e parques eólicos. Tampouco sorprende que sexan as principais impulsoras do boom eólico depredador que sufrimos, que non está pensado nin dimensionado para a necesidade do noso país, con máis de 200 proxectos de megaparques na terra e no mar que temos que combater a toda costa. Evidentemente, estas empresas pagan os seus impostos fora da Galiza. E por iso, por todo isto, nen admira que entre os últimos titulares que lemos estes días estea que os galegos e galegas cobramos case 7.000 euros menos ao ano que a media da Unión Europea e a metade que un traballador ou traballadora alemán. Tamén non que teñamos das pensións máis baixas do Estado. Ourense, por exemplo, a máis baixa, 550 euros menos que Madrid, ou un déficit histórico en infraestructuras e servicios, especialmente ferroviarios, sendo as áreas urbanas galegas máis poboadas as únicas da súa dimensión de todo o Estado que carecen de tren de proximidade. Mais hai aínda outro tipo de expolio que afecta o cerne do que somos como pobo, como ben deixou dito Castelao. Estou a falar da lingua, porque se aínda somos galegos e galegas é por obra e graza do idioma. E tamén, a pesar de a cuestión ser ben máis complexa, podemos infelizmente cuantificar a magnitude da traxedia. Máis de 30 puntos de caída de falantes en 30 anos, o que nos debe levar necesariamente a reaxir e a colocar as accións en prol da normalización lingüística no centro das nosas preocupacións e no centro das nosas políticas. Non son casualidades, nin unha praga bíblica, nin sequera resultado do desleixo e mal goberno, aínda que tamén haxa moito disto. Non, amigas e amigos, chámase colonialismo, chámase dependencia, e feito correctamente o diagnóstico, tamén é preciso aplicar o remedio adecuado, e nós sabemos que o antídoto a esta situación é ni máis ni menos que a soberanía da Galiza. Nós sabémolo, sí, mas tamén estamos conscientes que é o corpo social galego quen ten que entendelo, quen ten que asumilo e quen ten que desexalo. Por iso é preciso realizar un labor permanente de pedagogía, asumir que é chave a batalla das ideas e despregala coa máxima eficacia posível sen descoidar a atención aos desafíos políticos e sociais que temos pola frente, que son, sen dúbida, extremamente importantes. Estamos vivindo unha escalada descontrolada de prezos que está a provocar un empobrecemento das clases populares e frente a que o goberno español se nega a adoptar medidas estruturais porque significaría tocar fortes e poderosos intereses económicos, cousa que non están dispostos a facer. Só a crecente presión social os levou a anunciar medidas como impostos ás enerxéticas ou á banca, mas que xa limitan no tempo e no alcance os lucros extraordinarios que a saber cales son, sen precisar como é que se van calcular. Xa veremos como é que fica todo isto. Porén, nin falar de nacionalizar as grandes enerxéticas, nin sequera de modificar en profundidade a regulación do mercado eléctrico ou mesmo establecer topes á electricidade e aos carburantes á conta deses lucros escandalosos das empresas enerxéticas. Non, amigas e amigos,
a capacidade do goberno máis progresista da historia non dá para tanto. E, entretanto, en plena crise social e económica, para que dá? Pois este autoproclamado goberno máis progresista anuncia a decisión de aumentar o gasto militar até 2% do Produto Interior Bruto. Quer decir, destinar a maiores entre 10 e 12.000 millóns de euros, 10 a 12.000 millóns de euros que necesariamente se detraerán de políticas sociais no peor momento. E estamos falando de 10, 12.000 millóns de euros que se sumarán a cantidades que xa son astronómicas. Oficialmente, segundo o goberno, o gasto militar sitúase alrededor do 1%, porque só computan o orzamento do Ministerio de Facenda, do Ministerio de Defensa. Mais aínda, a hora do xantar, comentábamos Pepe mais eu datos do Centro de Las para a Paz de Cataluña que, collidos os orzamentos do goberno español, deixan claro que o gasto militar sumados aos de todos os ministerios se sitúa xa por riba dos 22.000 millóns de euros, de forma que isto que nos están contando como un aumento até 2% do Produto Interior Bruto, na realidade vai ser un aumento até prácticamente o 3% do Produto Interior Bruto, como digo, no peor momento, nun momento de crise social e económica profunda. Iso sí, manda o amigo americano, que será sen dúbida o seu complexo militar e industrial, que se vai beneficiar dunha medida que levaban tempo procurando e que agora xa irá adiante, non só no Estado español, en toda a Unión Europea, o calor do conflito de Ucraína. Cero casualidades. E todo isto nun contexto de grande incerteza económica, coa suba dos tipos dos xuros, con síntomas dunha desaceleración económica, unha máis que probável crise de débeda e un máis que probável tamén novo rescate, chámese como se chamar, que se non evitarmos derivará en novas reformas, quer decir, en máis recortes e privatizacións. O nacionalismo galego enfrentou desde o primeiro momento esta situación con propostas de calado que trasladamos tanto ás institucións como á sociedade galega e mesmo con mobilizacións populares. Con certeza que teremos que continuar nesa liña, opóndonos ao incremento do gasto militar e a calquera medida, como anunciado pacto de rendas, sempre buscan eufemismos que soen maravillosamente ben, pacto de rendas que significará, se non o evitamos, digo, que a crise a vayan a pagar de novo os traballadores e traballadoras, as clases populares galegas. O BNG ven mantendo unha decidida posición crítica á deriva do goberno español, cuestionando todas aquelas decisións que van en contra dos intereses do noso país e das clases populares e ofrecendo alternativas desde a esquerda e o soberanismo. Como ven facendo aquí na Galiza frente a un partido popular que continúa as súas políticas de precarización e privatización dos servizos públicos, de desmantelamento, en definitiva, con consecuencias desastrosas como estamos, infelizmente, a comprobar nestes días en ámbitos como a sanidade pública ou a loita contra os incendios forestais. Tampouco son casualidades. Tampouco é desleixo ou má xestión. Detrás desas políticas do Partido Popular hai poderosos intereses económicos que se lucran da privatización da sanidade, dos cuidados, do ensino, eis, como lembraba Iria, a nova universidade privada que veñen de aprobar as agachadas e incumprindo a lei, ou dunha política forestal perniciosa para o país, mas moi lucrativa para empresas como Ence. Desde aquí, toda a forza ás persoas que ao longo e largo do país loitan contra os lumes, e toda a determinación nunha loita que vai conseguir sí ou sí que máis cedo que tarde Ence deixe de marcar as políticas forestais públicas e saia definitivamente da ría de Pontevedra. O difícil contexto actual non é allea a complexa situación internacional que o noso partido ten analizado como a consecuencia dunha mudanza fundamental na correlación de forzas a nivel mundial, basicamente marcada polo fin da era unipolar que seguiu a desaparición da URSS e a conformación progresiva dun mundo multipolar
coa consolidación de potencias emerxentes que, mesmo no ámbito do sistema capitalista, visan escapar do control político, militar, tecnolóxico e económico do imperialismo norteamericano. Nese escenario, os Estados Unidos de América, que ven esmorecer a súa capacidade de influencia e control internacional, principalmente pola emerxencia económica, política e tecnolóxica dun polo alternativo arredor da China e dos BRICS, os que con certeza logo após a eleccións de outubro se reincorporará con decisión o Brasil de Lula, reaxen promovendo políticas de tensión que xustifiquen a permanencia e expansión da OTAN, a militarización das nosas sociedades e o aumento exponencial do gasto militar. Isto ficou evidenciado negro sobre branco na cimeira da OTAN de Madrid e, xo vemos no caso de Taiwán, está a ser aplicado segundo o definido. Outra cousa é a capacidade real dun imperialismo que comeza a facer augas para confrontar con éxito nesa situación. Onte mesmo, o senador norteamericano Ted Cruz dicía a propósito da victoria de Petro na Colombia: creo que a nosa política exterior debería usar o pau e a cenoria para incentivar outros países a se comportaren de forma que beneficien os intereses dos Estados Unidos. A novidade non é que o fagan, sempre o fixeron, senón que o recoñezan con ese descaramento, síntoma de que dixiren mal os reveses políticos que están a sofrer. E aínda teremos que agradecer que se lembren da cenoria, pois até agora foi pau tras pau, con millóns de vítimas só nos últimos anos en países como Irak, Afganistán, Libia ou Siria. Poderíamos falar de Vietnam, poderíamos falar de Guatemala. Lembremos Hiroshima, lembremos Nagasaki, 6 e 9 de agosto de 1945. O único país no mundo que utilizou bombas nucleares e que o fixo contra a poboación civil, destruindo dúas cidades e deixando un balanzo de centenas de millares de vítimas inocentes. En todo caso, é de xustiza sinalar que neste difícil contexto internacional de inmensa presión mediática e de asedio político a calquera disidencia do discurso único, o nacionalismo galego mantivo con coherencia a súa histórica posición antiimperialista, denunciando a permanencia da OTAN e a súa actuación ao servizo do imperialismo norteamericano, sinalando o papel servil e subsidiario da Unión Europea, rexeitando a escalada belicista e o envío de armas e de operativos militares por parte do goberno español e opóndose con firmeza ao aumento do gasto militar. E fixo, ademais, nun escenario de desarme ideolóxico da boa parte da esquerda europea, de renuncia, máis ben, situada en posicións que podemos denominar de esquerda liberal e que non dubidaron en branquear a OTAN e en apoiar as súas accións de escalada belicista que infelizmente continúan. Unha actitude a que non foi allea a chamada esquerda española, cuxa dirixencia, polo menos nalgunha das súas referencias fundamentais que coñecedes ben, maniféstase obnubilada por Joe Biden. Por ese mesmo Biden que con total naturalidade anunciou que era consciente que o conflito na Ucraína ia implicar consecuencias durísimas para a poboación europea, mas que ese era un sacrificio que él estaba disposto a asumir. Esa é o descaro do imperialismo norteamericano. Podemos, por tanto, camaradas, amigas e amigos, sentir lexítimo orgullo da posición do noso partido e do nacionalismo galego, fiel aos seus postulados antiimperialistas, a defensa da paz e a soberanía dos povos, así como das vías pacíficas e dialogadas para a resolución dos conflitos. E orgullo tamén de contribuir para erguer un movemento nacionalista e popular organizado, cada vez máis influente e con capacidade de iniciativa. Nas próximas semanas o BNG completa 40 anos de vida como Frente Patriótica. Foi posíbel grazas ao contributo de moitas persoas e colectivos diferentes. Mas eu hoxe quero sinalar aquí, con humildade
mas tamén con orgullo o papel da Unión do Pobo Galego, que tomou a iniciativa de abrir o debate no seo da NPG, da Asamblea Nacional Popular Galega, e de propiciar o encontro con outras forzas e colectivos. A xenerosidade e a visión estratégica sobre a necesidade de agrupar por riba de lexítimas diferencias ideolóxicas todas as persoas que quixeren traballar pola autodeterminación e a soberanía non só posibilitou a ben sucedida Asamblea de Riazor, mas tamén un BNG con apoios crecentes e que, para alén de ser determinante na Galiza destes anos, olla con confianza cara ao futuro. Porque, por moito que debamos sentir lexítimo orgullo de 4 décadas de coherencia e fidelidade ao pobo galego, celebrar 40 anos non se trata dun exercicio de nostalgia ou autocompracencia, senón máis ben de se preparar para encarar con suceso os grandes desafíos que o nacionalismo galego ten por diante. A comezar por organizar, como decía, a conflitividade social frente ás consecuencias da crise e compasar adecuadamente a intervención social coa institucional. Este é tamén o momento de alargar a organización e capacidade de influencia social do nacionalismo, base sempre segura para afrontar con éxito os procesos electorais que temos no horizonte. Unhas eleccións municipais en que o nacionalismo vai ver reforzada a súa presenza nos concellos ao longo e largo do país, con máis representantes e con máis gobernos municipais nacionalistas. Unhas xerais en que iremos incrementar a representación en Madrid, para, coa mesma determinación, mas con máis eficacia aínda, defender os intereses das clases populares galegas. Unhas europeas en que é preciso asentar e alargar a representación nacionalista, tornándoa permanente. E unhas galegas en 2024 en que aspiramos a unha mudanza de rumbo definitiva no noso país, a un goberno nacionalista que exerza como goberno que esta nación precisa e merece. Sabemos que non é fácil e estamos plenamente conscientes da limitación do marco, por iso sabemos que é preciso cuestionalo e colocalo permanentemente en evidencia. Mas tamén sabemos que se o fixermos ben, aprendendo do pasado, asumindo que o goberno galego non tanto como un fin en si mesmo, senón como un medio para mudanzas profundas que melloren as condicións de vida dos galegos e galegas, que fagan aflorar as contradicións e, por tanto, tamén avanzar a conciencia nacional, o resultado poderá e deberá ser moi positivo. Dicía Rosa Luxemburgo, falando da loita de clases, que non se move non sente as cadeas. Se aplicamos á cuestión nacional, podemos constatar, como no caso do autogoberno galego, evidente que Partido Popular e Partido Socialista coinciden en non se mover, ni siquiera para completar as competencias previstas, satisfeitos coa posición sumisa e dependente do noso país, e sobre todo, preocupados porque o debate social o respeto poida por en cuestión. Por iso ten de ser o BNG o que marque a axenda do debate institucional e social sobre un novo marco xurídico-político que nos recoñece como nación e blinda as competencias galegas, intensificando o que xa se está a facer. Sen fixar expectativas no gradualismo, mas con toda a confianza na clarificación política que se debate debe permitir para coñecer e recoñecer o límite das cadeas que representa o marco autonómico e a inadecuación para resolver os grandes problemas estruturais deste país, podemos avanzar no camiño da soberanía. O noso partido sempre tivo e ten a audacia necesaria, como exemplificou o camarada Moncho, para desenvolver as accións precisas en cada momento que nos acheguen do obxectivo final. Sabemos que hoxe esa audacia consiste en organizar, en concienciar, en confrontar, en traballar pola hexemonía social do nacionalismo galego. Por iso, como sempre fixemos, quero trasladar hoxe desde aquí a dirección do BNG e a súa portavoz, a compañeira Ana Pontón, a plena disposición e o firme compromiso da militancia deste partido para traballar activamente para conseguilo, para traballar polo crecimento organizado e o éxito dos desafíos sociais, institucionais e electorais que o nacionalismo ten de enfrentar nos próximos tempos. Amigas e amigos, non quero acabar sen facer referencia a outra efeméride que nos move e nos conmove como patriotas, como comunistas, como militantes deste partido e do nacionalismo. Nos próximo día fará 5 anos que nos deixou o camarada Bautista Álvarez. Home de reflexión e de acción
Comunista e patriota galego exemplar, o seu inmenso legado continúa iluminando o noso camiño cara á liberdade. Anuncio xa que a Unión do Pobo Galego renderá neste outono un xusto e merecido tributo público a quen traballou con absoluta entrega, honestidade, lucidez e coherencia durante máis de 50 anos pola causa dunha Galiza ceibe e socialista. Hoxe pido vos expresar aquí o noso reconhecimento con un grande aplauso. Neste ferrol Contra el acorralamiento y la búsqueda de captura de gente... Neste ferrol galego e proletario, nesta cidade que veu camiñar e caer reboiras en horas clandestinas, honramos os nosos heroes e os nosos mártires. Bautista Álvarez, Castelao, Alexandre Bóveda, asesinado, Ángel Casal, asesinado, Amada García, asesinada, Amadore Daniel, asasinados, Moncho Reboiras, asesinado. E con eles todos e todas as que entregaron a súa vida a esta nobre causa. Elas son semente de vencer as bandeiras da nosa redención que marcan o camiño que inexorablemente conduce á independencia nacional, á República da Galiza soberana, a unha patria libre e socialista. Viva Galiza, ceibe socialista! ¡Viva! Viva a Unión do Pobo Galego! ¡Viva! Viva Moncho Reboiras! ¡Viva!